A igrexa é de estilo renacentista e segue a traza de Mateo López, quen inicia a súa construción en 1590. Trátase dunha igrexa que sigue a tipoloxía arquitectónica das igrexas da Contrarreforma, pensadas para resaltar o culto aos santos e a importancia da Eucaristía. Estas igrexas caracterízanse por ter unha única nave con capelas laterais de tal xeito que toda a atención se dirixe cara ao altar maior. A construción remátase en 1648 tras as labores do arquitecto andaluz Bartolomé Fernández Leituga, que encubre o cruceiro con unha cúpula. O retablo maior, dedicado ao santo titular da igrexa, San Martiño de Tours, foi deseñado por Fernando de Casas e Novoa en 1730. Foi deseñado de tal xeito que o centro da composición fora ocupado polo sagrario. O xogo de luces de todas as ventás do cruceiro axudan a potenciar este efecto visual. Este gran retablo é de carácter bifronte, o que significa que ten dúas lecturas e conforma un dos compoñentes máis importantes de todo o conxunto. Os retablos laterais están dedicados a San Bieito de Nursia, fundador da Orde Benedictina, e á Virxe María, principal abogada dos monxes bieitos. Foron deseñados polo mesmo arquitecto, conformando un conxunto unitario de grande coherencia estética e simbólica, e están presididos por esculturas realizadas por Xosé Gambino e Bieito Silveira. O resto dos retablos da igrexa responden xa ao gusto neoclásico e están presididos por esculturas realizadas por Xosé Ferreiro. No barroco, a igrexa considérase un espazo espectacular e solemne, con abundante decoración, retablos dourados, pinturas e materiais nobres. O obxectivo é que a igrexa represente o ceo na terra. Esta idea é visible sobre todo na capela da Nosa Señora do Socorro, ampliada na época barroca por Fernando de Casas e Novoa. Concibe de maneira unitaria a obra pétrea e o retablo, creando un espazo autónomo dentro da propia igrexa que cubre cunha cúpula que achega luz natural. Esta iluminación favorece simbólicamente o contacto entre o humano e o divino. Deseña o retablo dentro da mentalidade barroca como un escenario teatral, punto de confluencia de todas as miradas dende que se accede á capela.